O candidato do PP de Ribeira debullou as principais liñas do seu programa electoral que se estruturan en tres grandes eixos. O primeiro, o da continuidade, con numerosas actuacións consignadas grazas a fondos procedentes de outras administracións, con proxectos como a futura casa consistorial, a variante, a residencia da terceira idade ou a ampliación do polígono. Están consignados máis de 50 millóns de euros no que son a administración local ou ben a Xunta de Galicia ou a través de fondos europeos para a multitud de actuacións que hai que poñer en marcha en 2 anos máximo, non? E polo tanto necesitamos que todas esas iniciativas que teñen que ver co plan de sostenibilidade, que teñen que ver co PIREP, que teñen que ver ca variante, que teñen que ver ca nova residencia a terceira edad, que teñen que ver co polígono industrial, se podan levar adiante. Polo tanto, é continuidade do traballo feito. A candidatura popular realiza ademais unha forte aposta polas parroquias con medidas estrela en cada unha delas, como poden ser a nova área recreativa de Palmeira, o edificio multiusos da Guiño, a remodelación do casco urbano de Corrubedo ou o desenvolvemento da segunda fase de Avesadas cunha gran área dotacional en Santa Uxía. Cando falamos de carreira, queremos xa empezar con reformas integrales de eses cascos tan preciosos como pode ser o do Vilar. Si nos vamos a Oleiros, estamos a falar do novo, digamos, área recreativa con campo das festas, en Olveira acabar todo o que é o seu saneamento, en Artes todo o que é esa nova área recreativa e campo de fútbol. O candidato dou tamén a coñecer as medidas estrela en cada área do programa, como a creación dunha nova sala de concertos para a xuventude ou o incremento das axudas aos clubs en deportes.